Dende hai un ano un grupo de emprendedoras traballa na creación da Asociación de Mulleres Empresarias do Salnés. O colectivo acaba de ver a luz coa vontade de converterse nun espazo común para as mulleres emprendedoras da contorna e tamén para aquelas que estean pensando en impulsar un proxecto. A asociación terá como ámbito de actuación 9 concellos da comarca, buscando mellorar a situación laboral das mulleres emprendedoras do Salnés. Atraer e intercambiar coñecimentos profesionales para mejorar la situación empresarial de la mujer emprendedora en la Mancomunidad del Salnés. Formar una plataforma de enlaces, que esto es lo más importante, sobre todo tener conexión entre las empresas de mujeres de la comarca para que salgan futuros trabajos o futuras colaboraciones. Fomentar la formación que ayuda a mejorar el nivel profesional, pues, tanto redes sociales, páginas web, marketing, comercialización internacional. Para que todos estes obxectivos se poidan materializar, a entidade vai levar a cabo diversas actividades, todas elas centradas na formación e o asesoramento. Para esto vamos a hacer actividades de networking, de fomento del emprendimiento dirigido a mujeres, de formación en general, inglés, informática, lo que necesitemos para que nuestra empresa siempre vaya mejorando. Programas de conciliación familiar, simposios y jornadas informativas, pues, sobre otras mujeres, pues, que han emprendido, que son de otros lugares y que podemos aprender de ellas, y programas de fomento de la igualdad. A asociación traballa xa na creación dun programa de actos diversos atendendo ás necesidades e intereses de todas as empresarias implicadas. O colectivo xa ten previsto algún acto para as vindeiras datas. O que vamos a facer é un primeiro encontro das socias para coñecernos todas, o que comentaba Mónica, os diferentes ámbitos nos que traballamos, e intercambiar que intereses temos, que retos encontramos no noso desempeño como emprendedoras, para xuntas poder, pois, planificar as actividades deste ano, saber, pois, todas as actividades que Mónica comentaba, de información, de formación, de intercambios, pois escoitar os intereses de todas e poder planificar as actividades deste ano de acordo ás necesidades e os retos que vexamos, e sobre todo tamén conocernos, charlar e, bueno, empezar a estes networks para poñernos en contacto. Eso será eso, o 19 de abril. E o 3 de maio, mentres, a asociación está a preparar un obradoiro sobre axudas ao emprendemento feminino coa participación de varios asesores.